todas, a todos, benvido, Robert, é a primeira vez que nos visitas esta biblioteca. Que non sexa a última. Efectivamente, os esperamos todas. Perdón, que nos indican aquí para... Robert Cajiao é a primeira vez que está nesta biblioteca, pero está lonxe de vir co seu primeiro libro, porque este é o 14º libro que publicas, o sea que é escritor traballador, polo menos, a tope. É o primeiro, eso sí, fora da saga del Guardián de las Flores. Por si xa era hora. Foi unha saga longa aí de 13 libros, está, edítase en galego tamén por a primeira vez, por unha editorial murciana, pero en galego, así que temos aí unha gran colaboración. O libro, o título é que vai a ser moi suxerente, sabes que esta vila é moi de entroido, non sei se exactamente o de entroido dunha novela negra, pero estamos deseando que o autor nos explique un pouquiño como levaches a cabo este libro. Esperamos que disfrutes desta tarde na nosa biblioteca. Benvido, a primeira de moitas. Gracias. Esto vou non utilizar, que senón... Bueno, gracias, repito, gracias a Samantha, gracias a Vicente e Aurora, que sin eles non estaría aquí. Bueno, sin eles xa sabedes, eu como lle dixen antes a Vicente, son coñecidos no mundo mundial, que os aibades, que todo o mundo coñece a Biblioteca de Benín, que é unha pasada, ¿no? Porque, en calquera punto de Galicia, casi diría de España, cando coincides con galegos sobre todo o mundo a coñece. Eu estaba desexando vir e sí que é certo que contratamos o ano pasado xusto despois de haber sacado o último libro da saga, que era A Irmandiña. Non sei se algún de vos, xa que estades aquí, e xa que podemos preguntar, algún leo algo anterior, o sea, algo... Só desvirxe... ti diches... Xa está, así dá gusto, Bueno, o resto, isto é unha maravilla, as dúas cosas son unha maravilla, ela por lelos todos e o resto, porque podedeslos, pois, se vos animades a lelos. Antes deste libro hai 13. Comento vos, rápido, por que pasou todo iso, ou por que foron 13 libros, e todo o rollo. Eu, primeiro de todo, isto foi unha casualidade, estou aquí de casualidade, hai que decir a verdad. É dicir, casualidade me refiro, escribo de casualidade. Escribín toda a vida, gustoume escribir toda a vida, pero si é certo que non tiña a vida dirixida ao mundo da escritura. Eu iba a decir fui un músico, pero que queda fatal. Eu fui algo parecido a aborto de músico, algo así, porque muñón, vamos a decir así, pero gustábame moito compoñer cancións. Eu é unha persoa que me gustaba moito facer música. Entonces, tive un grupo de música 15 anos, era un grupo de heavy, vale? Os que non vos gusto heavy pensaredes que eso é facer ruido, non é así, vale? Durante eses 15 anos sí que estive dedicado ao mundo de facer cancións, facer letras, co cual era moi parecido á literatura. E logo, como nos pasa a todos a vida, ten ese punto que normalízase, non sei se chamarlle rutina ou esa vida que faz, en parella, tal e cual, tes un fillo e tes que traballar e non hai tempo para outras cousas, non? Entón, eu recoñezo que hasta os 43 anos non pensaba en absoluto a dedicarme a isto. Que pasou? Aí xa aos 43 anos, como digo, un día paseime o traspalet, levaba un traspalet, un palet de fruta de 3.000 kilos, paseino por encima do pé, e claro, tive unha lesión que era bastante grave. Cheguei ao médico e xa me dixo, oye, chaval, tú vas tener que estar un mes. E dixeron, un mes, o sea, claro, eu sou unha persona activa, un mes de baixa. Mira, contarvos que ese día, o domingo anterior, estaba en Asturias facendo a travesserina, que é unha carreira de montaña que é unha das máis duras de España, non? O sea, claro, preciso da natureza, preciso salir, preciso quedar cos meus amigos, estas cousas que se fan, e que facemos moito, beber, comer e tal. E dese intre quedaba na miña casa postrado con un fillo de 2 anos e medio ao lado, que hubo un momento que dixen, Xoel, vasme ter que axudarte máis a min que eu a ti, porque claro, non podía facer prácticamente nada, non? Recoñezo que estuve en 3 días postrado así, e xe me aburro, que mierda de vida. E nese intre dixe, hostia, a min gustábame escribir, vamos a aproveitar este intre e vamos a poñarnos a escribir. E así foi. Empecéi, recordo ese terceiro día, como empecéi, estaba Xoel ao lado, papá, que haces? Non, vou aquí facer unhas cousas no ordenador. Empecéi a escribir, e escribí en El Guardián de las Flores, nada, en 20 días.
escribí en 20 días, claro, lógicamente, logo había moito que facer aí, pero bueno, escribí, no? E logo xa, na miña cabeza, empezou a rebombear a idea de decir que estou facendo da miña vida, realmente isto que quero, non? Quero seguir, levaba 17 anos, teño que dicilo, traballando no supermercado, empezara como repoñedor, e nese intre era a jefa da tienda, o sea, a ver, teño unha boa posición, pero dixe, mire, isto non é o que quero, non? Nin é o que quero para o meu fillo, nin é o mellor o que quero que el pense, gustaríame que facer outras cousas, non? Entonces, fixe unha tolemia, con decirvos que o meu pai estuvo 6 meses sin falarme, con 43 anos. Claro, ti ao final tiraste a piscina, e eu dixen, bueno, eu teño a carreira de profesor, co que dixen, vou disimular un pouco, entonces, vou a decir que vou a hacer la oposición, e vou a seguir escribindo. E voume do traballo, o traballo deixeino, o sea, aos 3 meses de cando tiña que volver deixeino, en ese intre xa estaba o Guardián das Flores, xa estaba preparado para editarse. E bueno, todo foi moi rápido, porque tamén era certo que o que pensaba era, bueno, vou sacar o Guardián das Flores realmente para os amigos, familia, para ter este libro, e bueno, Dios dirá o que pasa. E Dios quixo que seguiramos aquí despois de 14 libros, ¿no? Pero bueno, para que vexades como é a vida, ¿no? Como pode cambiar nun segundo, porque eu recoñezo que se ese traspalé non pasara por encima do meu pé, non estaría aquí, seguramente o mellor, sí, algún día o vera escrito, pero nunca como fixen, porque aparte escribín ao rápido, el Guardián das Flores escribino correndo porque era, teño que volver a traballar en algún intre, entón quero acabalo porque quero sacalo, ao final non volvín, pero eso ti non o sabes. E así empezou a historia. Saquei o Guardián das Flores e logo agora preguntaré de vos, por que carallo fixeches 13 libros? É unha pregunta estupenda, Por que toleaches así? Bueno, eu nun primeiro momento levaba 3 libros escritos, recordade que eso foi casi en pandemia, vale? Eu saquei o primeiro en novembro do 19, o seguinte foi maio do 20, que xa estábamos plena pandemia. E aí hubo unha conversa en Facebook, que daquela, se vos recordades, as presentacións eran en Facebook, era todo virtual, e un amigo, un dos que estaba no outro lado, preguntóme, oye, e cuántos libros van a ser del Guardián? E dije eu, 9. Claro, eu cando acabei a conversa dixen, ti estás tonto, en vez de decir 3, 4, tal, 9, bueno. Eu, claro, ali onde son eu, que é Bañobre, é un puebliño que está en Miño, está ali, como digo, ao norte do norte, ali somos de palabra. Entonces, cando dis 9, isto hai que facer 9. E bueno, ao final, gustoume tanto que fixen 9 e 4 dun spin-off, entón foron 13. E así chegamos ao Entroidiño, que é o primeiro libro que saco fora da saga, que non ten absolutamente nada que ver cos personaxes da saga, e que por fin está en galego, porque esa é outra teima que tiña. Cando foi o Guardián das Flores, no primeiro intre, cando levaba, pois non sei, 4.000, 5.000 vendidos, máis ou menos, sí que falei coas editoriais galegas, pero bueno, dixeron que non había nicho de mercado e, pois, oi, non se poido facer. Entón, con este sí que tiña esa espina de decir, cando había que rematar a saga tiña que terminar, no momento que terminara a saga tiña que sair en galego, e aquí está Entroido en galego, chegamos aquí, e Dios mío, xa levo falando un cuarto de hora sin que me digas nada. No, que eu estuve, non sei. Darle a oportunidade ás persoas que te siguen. Eu, claro, sí que te quería preguntar como se escribe un libro, sin saber cara onde vai eso, que a intención de, bueno, é unha espinita que teño aquí, un mes, teño este mes para dedicarlle un pouco a estas cousas que de normal non podemos facer, e como se pasa de eso, de vou a ver que pasa, a escribir 13 libros, o sea, como vas tecendo tú esas historias hasta 13 libros? Bueno, eu creo que é como unha droga, o sea, non as probei nunca, digo a verdade, son heavy, pero nunca as probei, o sea, o máis que pasei de café. Bueno, cerveza, vale, sí, perdón. No, se empezamos así, no, se empezamos así, no. Bueno, caso que, sí que é verdad que é como, claro, eu empecé e dime conta de que me encantaba, claro, que recuperas eso que eu escribía de pequeno, de rapaz, no instituto, escribía as cancións e encantábame. Entón, claro, cando empecé a escribir El Guardián das Flores e tiña xa unha pequena trama, dixen, es que isto me encanta, Dios mío, yo quiero estar escribiendo todo el día. Sabes, non podes, porque hai cosas que facer, pero bueno, en ese intre sí podía, por eso escribía tanto. E xa digo, como o primeiro intre non era, tampouco tiña unha pretensión de decir, que
pois quero ser aquí a hostia e chegar, non tiña ninguna, era, vou escribir, sobre todo para o meu fillo, sobre todo pensaba, oye, que xo o día de mañá diga, este papi tiene 2 discos co seu grupo e un libro. Eu pensaba así, dicía, un libro, mira, que se sinta orgulloso do seu pai, non? Bueno, ahora ten 2 e 14 libros, isto non está mal, non está mal. Claro, pero bueno, sabes, era esa a sensación. Bueno, logo todo foi crecendo, non? Logo xa foi crecendo, xa tens que cambiar un pouco de... E cando ves que o libro, ese primeiro libro, coas súas, sempre digo, cos seus déficits, non? Que tiña e ten moitos, se está vendendo, se está gustando, sobre todo está gustando, xa non é que se venda ou non, é que a xente lle gusta, ou que a xente veu algo aí que lle agradou, pois pois sigo, e a verdade é que era como unha espiral, porque eu non paraba, aparte, bueno, é certo que a pandemia axudou. Sí, deunos a todos un poquinho de marxe. Tes ese tempo que non tiñas, é dicir, eu estaba unha semana, estaba Xoel comigo. Depende en que caso está. Claro, a ver, no meu caso, unha semana tiña o neno comigo, unha semana non, a semana que estaba comigo, que tampouco, ele é maravilloso, non me molesta, é dicir, eu digo, papá está trabajando, eu le digo, mira, como mamá, cuando está en el super, vale? Él lo único que fai é, papá, tengo pis, papá, tengo tal, e o resto respeta. Entón, claro, ao final tens moitísimo tempo para seguir creando esas historias. Foi toda unha corrente. Logo, pois, esta xente maravillosa, como esta muller, que claro, é un exemplo, pero que se falaban por Facebook, por tal, decían, oye, me gustó tal libro, ou tal, sigue escribiendo. Cada sigue escribiendo era como un, sabes, era ese pulo que precisabas para seguir creando outro libro, e crear, e hasta aquí. E como foi entonces a despedida desta saga e o inicio de escribir algo totalmente distinto, que non... bueno, despedirse tamén dese... Bueno, tiña que ter un... A ver, todo ten un final na vida, no? E como foi o final? O final... Había 13 libros aí, estuveches enganchada a todo. Bueno, é dicir que de Ferrolterra falta un, non vou engañar que falta un que teño que escribir, que está empezado, pero bueno, o que é a saga principal, que son os 9 do Guardián, eses 9 si están rematados, bueno, si que rematou, claro, pasou o que pasou, non vamos a tal, pasou o que pasou. Tiña que ter un todo, para mí a vida é así, é dicir, todo bonito ten tamén un final, non? Sí, correcto. Entonces, empezar así, crear outro universo, outros personaxes, outra historia... Pero tiña moitísimas ganas, tanto é que este realmente non é nin o primeiro que creei despois, o sea, hai 3 libros que están escritos esperando o seu turno, que o que fixo foi adiantar pola dereita. Este fixo que adiantou por onde non debía, pero bueno, damoslle, en este caso foi guai. Os outros 3 están escritos tamén en galego e tamén están agardando, o sea, realmente eu xa estaba escribindo, antes de terminar a saga xa estaba escribindo os novos, pero precisaba ao final, claro, date conta, cando estás suxeito a unha serie de personaxes que xa están creados, ti non podes variar certas cousas, precisas crear historias novas. É unha droga, como vou decir. Bien, Entroido, que, claro, vos pensaredes, este rapaz, a ver onde estás, a ver onde está este Entroido, en Li, como en Xinzo, en Laza, en Berín, non o vamos descubrir, non podemos descubrir nada. Si vos digo que este libro, en vez desa portada, o libro partiu desta imaxe, é dicir, máis ou menos, vale? A portada do libro é realmente moi significativa, pero vadevos estar cagando en min hasta casi o final, vale? Porque vade estar dicindo, este cabrón, pero que Entroido, ni que hostias, pero me cago en el tío de Dios. E ao final vades vos dar conta que sí, vale? Ten o seu intríngulis. Saiu desta foto, xa digo, unha foto que eu vin en Facebook, fíjate como son as cousas, non? Eu vin unha foto en Facebook dun Entroido que sí que os podo adiantar que era en Lazarín, en Portugal, vale? Utilizaban unhas máscaras de madeira que eu o primeiro que sentín foi un pouco medo. Eu dixen, hostias, isto ten unha historia detrás seguro. Eu collín a imaxe e a partir de aí creí a historia, é dicir, dixen, non, isto ten unha imaxe, este señor é un personaxe vital na historia, pero que hasta ao final non vades a saber nada del, nen de quen é, e creí a historia a partir de aí. E logo xa fun unindo certas cousas que eu quería meter, non? É dicir, a historia aparte, xa digo, dunha foto, dun Entroido, parecíame aparte algo máxico, porque os Entroidos, sempre digo, do sur de Galicia, do norte de Portugal, están moi enraizados, están moi unidos, son todos espectaculares, todos distintos,
pero todos parten das mismas bases e das mismas creencias, ¿no? Entonces gustábame que o personaxe saíra de aí do Entroido. E logo xa digo, logo xa fun creando os personaxes pois un poquinho segundo as miñas ideas. Primeiro, date conta que eu, miña nai e miña irmá son da Coruña. Eu viví 21 anos. Nos 14 libros que tiñen, 13 libros anteriores, Coruña non me deixaban entrar do pasaxe para lá, xa casi. Cando iba a feira do libro da Coruña era como, que, neno, cuánto vas a sacar un libro que salga en Coruña? Era como, pois sí, algún día, pois sí, tal. E, bueno, dixen, bueno, xa que podo facelo, vou no comezar no Castelo de San Antón, que é un lugar, pois bueno, todos o coñecedes, super máxico, super chulo, que por certo este fin de semana, se non tedes nada que facer, fan visitas guiadas para ver a lúa chea. Digo, porque... non, creo que non, porque creo que o tempo non nos vai axudar moito. Non vai axudar moito. Pero bueno, que o caso é que en que comecei no ali, tiña ese déficit coa Coruña, co cual dixen, vamos a facelo en un sitio, digamos, urbano, a diferencia da maioría dos libros do Guardián, que son zonas rurales, moitos e demais, isto era máis urbano, e logo, pois, dixen, vou a sair a fora de Galicia, que non vai ser todo en Galicia, e fui a Barcelona nun primeiro momento e a Tenerife noutro intre. Eses son os 3 puntos, digamos, vitais da novela, e temos logo 3 personaxes que son fundamentais, que son 3 mulleres, as 3 son moi distintas, unha é unha periodista, outra é unha actriz super famosa, e outra é a policía, digamos, vale? Esta policía que é protagonista é a filla do home que morre, non pasa nada, non é spoiler, que morre na primeira páxina do libro. Non fai o spoiler porque o pon aquí, o sea, que morre, vale? Non hai problema. Ese home que morre é o pai desta muller 20 anos despois é cando empeza esta investigación, non? Entonces, bueno, aí, lóxicamente, estas 3 mulleres que non se coñecen nun primeiro intre, van a acabar confluindo, vai acabar habendo un nexo común entre as 3, non? Gustábame moito pois facer gustame moito crear eses personaxes distintos, tamén para que, bueno, para que vos enganchen. Bueno, había cosas que quería tratar que non trataran que estaba moi pillado nos outros libros, non podía facer, e aquí quería pois darlle máis vidiña. Este libro, por exemplo, ten un poquinho máis de amor, ten máis sexo, cousa que os outros non teñen nada. Bueno, quería darlle un poquinho máis ese rollo. Bueno, entonces, como dirías que é a evolución dun escritor que empeza a escribir sin querer, sí. Ou sin poder evitarlo tamén? Sí. E remata, bueno, pues unha evolución de libros que ao fin eu creo que tamén é un proceso para ti, a maneira de abordalos, se durante todos estes anos, bueno, que non son tantos tampouco para tantos libros. Non, son 5, claro, levo 5 anos, sí. Pero bueno, supoño que cada libro é un novo proceso. Sí. Sigues algún hábito xenérico, fuches variando, cada libro abordas dunha maneira totalmente diferente. Sí. Tes algún ritual, algo así, contanos así un pouco. No, como se fai para escribir? Aprendes historia? Aprendes porque isto é un traballo. Eu sempre digo, bueno, cando me din, oye, la inspiración, cando te viene? Se estou traballando, igual ben, senón, non. Sabes, se estou sentado traballando, cando vai vir a inspiración? Para mí non existe a inspiración, existe o traballo, seguir, como lle comentaba, bueno, vos comentaba cando cheguei, hoxe estuve escribindo un capítulo no hotel, é dicir, ahora, porque o tempo que teño, entonces fago un capítulo, onte en Vila García fixen un, hoxe en Berín fixen outro, e voume acordar o día de mañá que os fixen cada un aquí, é así, porque acórdome dos que fixen de Entroido e donde os fixen, por eso, bueno, porque ao final os libros van evolucionando. Entonces, bueno, primeiro, aprendes moitísimo cada libro, moitísimo, dos erros. Sempre o digo, dos erros. Non aprendes de que a xente che diga, ai, como me gustou, ai, como me encantou. Pues, joder, é maravilloso, encántame que mo digades, pero non aprendes. Aprendes de que alguén che diga, Robert, tío, é que aquí este tío que metiches, o mellor, pois, é que é moi plano, ou é que non ten suficiente vidiña. Eso é o que realmente che axuda a aprender, non? Ou, por exemplo, en A Irmandiña, que foi o penúltimo, me dixeron, Robert, é que ten demasiados personaxes. Sabes, chega un momento que eu xa non sei quen é quen. Eso é o que realmente aprendes, non? E aprendes a escribir, aprendes. Como todo hábito na vida, é dicir, aprendes. Inda que teñas, eu sempre digo, ti podes ter a habilidade de engarzar historias ou de ter imaginación, pero a escribir se aprende. Escribir se aprende, isto é básico, o oficio aprende. Entonces, claro, eu sempre lle digo a xente, onte, por exemplo, en Vila García, que sí que había os outros libros, eu a xente lle dicía, pero mira, eu prefiro que empeces por este. É lógico, para min este é o millor.
hasta que chego o seguinte. Pero é lóxico, eu prefiro que leas este porque creo que o que está mellor, e logo, xa se che gusta, oye, empeza cos outros, tendo en conta que son os primeiros, vale? Entonces, bueno, aprendes, xa digo, moitísimo, logo aprendes de todo o que vives, de compañeiros, de xente do gremio, das hostias que te levas, de todo na vida se acaba aprendendo. E, bueno, a verdad que facerse escritor eu tampouco, non sei, se fai ou, non sei, creo que o mellor era o que tiña o destino preparado, non o sei. E por que novela negra, entonces? Non, tampouco nin puta idea, porque foi algo que ver co heavy? No, foi así, saliume así, a verdade que foi increíble, porque xa tamén o dixen onte, é dicir, eu, por exemplo, non leía a novela negra, o sea, eu leía a novela contemporánea, como lles comentaba eles, cando eu no instituto recordo que leía, pois eso, novela dos rusos, me encantaban os rusos, o sea, Dostoyevsky, Tolstoy, non sei que, e a partir de aí eu lía sempre, pois, mira, o meu escritor favorito sigue sendo Juan Marsé, non sei se lichedes algo de Juan Marsé, é espectacular, o que fala de Barcelona, non son novelas negras, son outro tipo de novela. Cando empecé a escribir, pois, saliume. En o momento que me saliu foi como recordo cando estaba co Guardián das Flores, alguén me dixo, joder, que tengo un aire a Reina Roja, e yo, ¿qué? ¿Qué? Sí, hombre, de jurado, yo, non sei, non tengo ni idea, non tal. Entonces, claro, aí dis, joder, canto me estou perdendo, e a partir de aí sí que empezas a ler e a coñecer, por eso digo que foi outra casualidade da vida. Podía haber escrito romántica, non, se me dá fatal. Sempre digo que do que non sabes, non escribas. Entonces, saliume así, saliume o tema. Sí que é certo que na miña zona, eu son de Bañobre, non? Bañobre está ao ladiño das Fragas do Eume, de Pontedeume. Claro, é que a esencia que temos ali, que a miña bisabuela, pois, viviu hasta os 97 anos, eu recordo toda a vida, ela non podía andar, estaba na terraza era un sitio que ibas ali para estar ao sol, estar pensando nos teus rollos, sabes? Imaginadevos 16, 17 anos, ou levabas un libro, ou estabas pensando en a ver se podo ligar este finde, porque me gusta esta, porque non sei que. E a miña abuela, a ver se cala a bella, a ver se cala. A bella non calaba. E ti, despois, cando creces, dis, hostia, as historias da abuela. E as historias da abuela quedaron aí. E ese primeiro libro recolle as lendas que ela me contaba das Fragas do Eume. Entonces, bueno, de que pode ser casualidade, ¿no? Claro, esas lendas son lendas que xa che levan ao misterio, o sea, xa é algo misterioso en sí mesmo, ¿no? Entonces, eu sempre digo que foi ela, posiblemente, a que me encaminou a este xénero, porque eu quería que o primeiro libro fora dedicado a súa memoria e que fora dedicado a esas historias que ela me contaba. Entonces, bueno, pues foi casualidade, ela que estará en algún sitio aí ríndose seguro e disfrutando, e saliu unha historia de misterio, e bueno, e a partir de aí dime conta que era o meu, o sea, que me gustaba muitísimo, que eu sempre digo, unha historia de misterio ten tantas aristas, tantas, sin denostar ningún outro xénero, que todos me parecen valiosos, pero claro, que tiene unha historia destas podes meter amor, podes meter historia, podes meter sexo, podes meter drama. Pois que hai algo que non podas meter nunha historia de novela, non negra, novela de misterio. Non me gusta moito chamarlle novela negra porque, bueno, eu non son moi escabroso e tal, entonces, bueno, non é moi oscura. E ao final o que fago é contar unha historia. Contar unha historia que ás veces eu mato xente, vale? É verdad. Mato xente. Pero con cariño sempre, sempre. Pero claro, que o importante non é que morre. O importante non son as mortes. O importante é a historia en sí misma, ¿no? E o que queres decir coas historias, o que ti queres, digamos, demostrar o que queren. Xa non é, como falábamos onte tamén con Pedro, ti non queres dogmatizar a nadie, pero sí que queres expresar algo, ¿no? Nese primeiro libro, pois, falaba moito do tema eclesiástico, ¿no? E dos abusos a menores e demais. Claro, son temas que queres tocar, ao final. Entón, cada libro iba tocando algún temiña deses. Entón, o importante realmente é iso, é dicir, que é importante de Entroido? Que non vos podo contar o que, porque senón fago spoiler. Pero, cando cheguedes ao final, vades decir, hostia, que fillo de puta, joder, pero no fondo vades a decir, pero igual eu faría o mismo, ou non igual, pero faría algo parecido, non? Sabe? Entonces, ao final, eso, buscas crear historias
sobre todo que a xente lle fagan pensar e que digan, joder, isto está mal, sabes, isto non se pode facer, tío, tal, pero, cuidado, cuidado que como me pillen a min. Entonces, bueno, aí vai un poquinho a historia. Digo, esta aí sí que vos conto que Entroido me costame moitísimo falar dela sin facer spoiler, é difícil. Sempre digo que está moi ben escrito a sinopsis, a fixen eu, pero logo a editora, la verdad que a mellorou, porque sí que aquí conta pouquiño, pero conta ben, conta bastante ben. É un libro que non se pode falar moito, digamos, a fondo, cando leades vas a saber por qué, o sea, porque, claro, se conta algo, jode o final. Non se pode decir moito, digamos, moito de tal, pero sí que é un, para ti que xa liches os outros, xa tamén liches este, pero é unha maravilla. E leu nun castelán, por certo, enseña a portada do castelán, aí o aire. A ver, votacións, a quen lle gusta máis a de galego? Así me gusta. Pola portada, bueno, oye, para gustos colores. A min gusto, lógicamente, eu prefiro a de galego non porque a escollera eu, senón porque foi a que creou o libro. Sí que é certo que esta é a segunda opción que me pasou a editorial en castelán. A primeira era unha auténtica merda, unha auténtica desgracia de portada, e xe dixen, a mí eso non me lo pones, neno, o sea, ya te lo digo, entiendes? No. E despois presentaronme esta, e esta sí que dixen, hostia, cuidado, acojona, sabes? O sea, guau, mola, gustoume, sí. Bueno, se xa o liches, xa ves que cambia un pouquiño, porque sí que cambia a esencia digamos, da temática. Non cambia a forma de escribir, pero sí a temática un pouco. Entonces, bueno, sí que é certo que este deixa de lado un poquinho o tema das lendas, que eu utilizo as moito en todos os libros do Guardián, que en todas hai lendas de todos os puntos de Galicia que toca. Este é un poquinho máis urbano, porque xa digo, está en Coruña, Barcelona, Tenerife, son zonas urbanas, e son personaxes máis urbanos. Pero, como decías ti antes, hai que cambiar. Sí, todas esas lendas, con cal te quedas? Alguna que recordes? Pois, quédome coa que estou escribindo ahora, porque volvo outra vez ao Eume e volvo outra vez ás Fragas, porque cando escribín o primeiro, dime conta, despois de escribilo, que me deixara moitísimas cousas no tintero, no? Entonces dixe, vou recuperar, hai grandes historias nese río, nese mosteiro benedictino, nesa igrexa templaria, nese castelo, hai moitísimas historias. Entonces, esas eran, al final son as miñas lendas, as da miña casa. Entonces, bueno, son as que máis me gustan, sobre todo as dos Mouros, que, bueno, xa falaba Vicente Risco, pero eses túneles que hai que conectan, eses tesouros escondidos que ninguén encontrou, bueno, pues todo iso a mí son as que máis me gustan, pero Galicia ten centos de lendas, e vas por calquera sitio, contan, claro, vou por aí e me contan, oye, sabes si conoces la leyenda? E dices, conta, que... E logo, pues, hola, gracias a Dios, con Google, pues, tamén as encontramos moi fácil, ¿no? Que todo, hai lendas, xa chigo, preciosas. Eu procuro, gústame, metelas nos libros, porque tamén é unha maneira de que esas lendas, como eu quixen facer coas da miña abuela, ¿no? Que non morreran, senón que estean metidas nun libro, que uno primeiro ente, xa digo, era un poquinho para os amigos, familia e tal, pero bueno, ao final, algúns vendéronse. Entonces, oi, hai moita xente que coñeceu, que non coñecía, porque hai xente en España, lógicamente, non coñece as nosas lendas, e, bueno, pues, coñeceu unas de primeira man. E, bueno, eu creo que eso, eu sempre digo, o pouquiño que podamos facer por la cultura galega, no? por a nosa cultura, pues, benvido sexa. Por suposto. Pues non sei se alguén do público que nos acompaña, pues, sí, preguntade o que queirades, o que sea, o insulto, vale calquera cousa, o que queirades. No, sí, vale. Non importa, pero non hai problema, con cariño se pode tamén ter unha discusión. Pero preguntade algo, non me deixedes así, Bueno, que claro, é difícil, que che preguntan para que non podes responder? No, pero podes preguntar o que queirades, non sei, por exemplo, as protagonistas do libro, a ver, contanos algo dela, Robert, venga, va. Muy bien, ves, que maravilla. Bueno, a mí hai... Olvido é un nome, que nome máis bonito, verdad? A mí me parece un nome moi bonito. Olvido é unha persoa que ten esta sí que ten moitas aristas, moitísimas aristas. É unha persoa que, mira, empeza o libro sendo unha desempregada, porque ela chega un día, é unha periodista que está en Galicia, en Coruña, pero ela realmente é de Barcelona, vale?
está aquí, chega ao periódico, e de repente o seu jefe dixe, ala, tomar polo cu, vai para diante. Entón a historia empeza aí, empeza que ela botan da casa. E cando chega ao portal da súa casa, se encontra unha cinta de vídeo, un USB, unha cinta de vídeo, son moi bello, vale? Un USB cunha sextape, o sea, unha cinta de sexo, do seu exnoivo, cunha actriz famosa. Entonces, cando a tía, claro, chega, pon o vi, e o seu exnoivo, pero de fai 6 meses, ¿no? Entonces, claro, a tía di, esto que es, ¿no? O sea, que me estou encontrando aquí, Dios mío. Ela decide volver, en ese intre que acaban de botar o traballo, que se encontra ese USB, volve a Barcelona porque quere ir a ver a seu exmoza e decirlle, tío, seguramente irá pensando, esto que es, de cuando estabas aún conmigo, verdad? E chega ali, pasa o que pasa, non vamos a decir o que, pero pasa o que pasa, e a partir de aí empeza unha historia tremenda, porque ela vese involucrada en asesinatos, en misterio, e que lógicamente aí sinalada desde un primeiro momento, e ela, como boa periodista, busca a verdad dende un primeiro intre. Entón, ela é unha das protagonistas. E, falando de olvido e da cinta de sexo, a protagonista da cinta de sexo é precisamente a actriz famosa. Esta actriz famosa, aparte de ser famosa, chega un día a Coruña, nunha destas premieres que non hai, que tamén o puxen para joder, porque non hai nada, o cine non existe. Entonces, bueno, puxeno para que tal, a ver se algún día fan algo. E chega ali a Coruña e, bueno, está paseando por ali, por o puerto, tal, por a zona da Calle Real, gustalle moitísimo, o Teatro Rosalía, non sei que, e encontrase unha librería que, as que coñezades un poquinho a zona bella da Coruña, hai unha librería moi bonita que se chama Berbiriana, que está ali nunha esquina da parte da cidade bella. Ela chega ali, está comprando, vendo libros, non sei que, e de repente tócase cun home e hai enerxía. Dase conta que, hostia, aquí hai algo, non? Ese home é un home normal. É un home como eu, quer decir, un home como a... Bueno, normal, iso non descubramos. Normal non é. Pero de primeira é un home, quer decir, cando digo normal, digo simple, que traballa en correos, que se dedica a mandar paquetes polo mundo, que ten unha vida máis mundano, e claro, de repente se encontra que unha actriz famosa se enamora del. Vos pensade que esa situación de que chega a actriz que máis vos gusta da historia, que de repente vos pasa algo así, ¿no? Eso é unha situación brutal, claro. A tensión que se xenera aí sexual é tremenda. Entón, bueno, a partir de aí... De feito, todos queremos, o sea, sí, claro, que eso sexa posible. Eso todo vemos. Eso sí que mo quero creer. Pois o pobre de Vicente cambia a súa vida, porque claro, cando se encontra esta muller que é de Barcelona, que tal, acaba indo a vivir a Barcelona perseguindo o seu amor, e logo pasa o que pasa. Pasa o que pasa, que non podemos comentar, non podemos decir o que pasa. E por último, a última protagonista é a filla do morto, do home que morre, Lola, é a filla deste home, que ela ten ese trauma porque ese asesinato sigue sin estar resolto, vale? Entón, ela ten un trauma e sigue, 20 anos pasaron, pero ela sigue como investigando, como, entón, este no de fondo. E, bueno, as cousas pasan. E van a pasar. Entonces, bueno, contándovos un pouco, sí que é certo que a maneira de coñezades un poquinho, como vedes, é unha novela basicamente de mulleres, non por mal, a mí non me sale de outra maneira tampouco, o sea que por moito que queira non son capaz de poñer homes como protagonistas. Bueno, ti que liches todos, sabes que Costolla en algún libro é medianamente protagonista, cústame un mundo, pero bueno, algo fixen, pero teño máis facilidade para facelo deste modo. Os homes, bueno, sí que é certo que neste libro son un pouquiño así dese modo, que non son moi importantes, pero sí que o antagonista, que en este caso este home de aquí, sí ten a súa importancia. Entón, bueno, veremos que enjana. Mira, con unha pregunta estuve un cuarto de hora, así que podedes preguntar, que non hai problema. Unha cousiña máis, podedes preguntar o que irades, polo tempo, se chove moito por arriba, polo norte, o que irades. Por que lexiches Barcelona? Pois, boa pregunta. Bueno, a min gustoume toda, sempre me gustou moito Barcelona. Recordo no viaxe de fin de curso do cole, repetín moitísimas veces. Era algo que, aparte, a penúltima vez que xa fora xusto esa zona, a zona onde pasan as cousas aquí do libro. Bueno, lóxicamente eu teño unha manía que non sei se é moi boa para o meu bolsillo,
que teño que visitar todos os sitios os que escribo. Entonces, o mes anterior a empezar a escribir a novela, fun a Barcelona, logo a Tenerife. Non houve remedio, tuve que ir. E bueno, sí que me gusta moito a zona do Liceo, a zona de Boquería, do mercado de Boquería, Rambla, que eso é maravilloso e precioso, e a zona de Montjuïc, toda a zona da Fonte Máxica, daste conta que hai moitas referencias a esta zona, pareceme brutal, ten unha maxia tremenda, e ese multiculturalismo que hai en Barcelona gustame moito, e por eso quixen a escoller. E Tenerife escollino realmente porque o hotel donde pasan os feitos, digamos, da novela é o Hard Rock Hotel en Tenerife, que ten un ático que está no piso 15, non vou dicir nada máis. Vale. Tuve que ir a velo. Porque non é o mismo caer para unha zona que caer para outra, teña que ver como eran as cousas. É unha pasada, se tedes oportunidade de ir, é preciosa, precioso. Bueno, e algo que nos poidas adiantar de futuros... Futuro está no aire. No, pero non por mal, senón porque xa digo que tiña 3 novelas que estaban rematadas, que era unha triloxía, con outros personaxes nada que ver con os que están aquí, aínda que un deles sale aquí, puxen a propósito. Esas 3 novelas están rematadas, a primeira delas estaba xa firmada para salir con Galaxia. O problema que, bueno, Galaxia tivo uns problemas internos, que se non sabedes, pois, bueno, está a hemeroteca aí, ten problemiñas que tiveron eles, e retrasaron a salida. Bueno, e no momento que retrasaron a salida, dixenlles, bueno, é igual, xa me busco a vida, non quero saber nada. Non por mal, pero, bueno, eu teño as miñas costumbres que cando firmo un contrato o cumplo. O contrato era dun ano, como un ano non saliu o libro, dixen, bueno, pois vou a sacalo eu pola miña parte de outra maneira. É unha cousa que non falamos, carallo, que, por certo, casi se me olvida. Aí surxe por que saliu este libro con unha editorial de Murcia, que, joder, temos que mosquear. Por que sale un libro en galego con unha editorial de Murcia cando en Galicia temos editoriais? Bueno, pois foi por iso, foi porque... No, sí, non me acordei. Non quero tirar de... Non é nada malo, é simplemente o que che contaba. Eu tiña firmado o anterior libro, o sea, o libro desa triloxía, o tiña firmado con Galaxia. Pasado o ano, falei con Calveiro, que é o editor xefe, maravillosa persoa, por certo, e me dixo, bueno, que por os seus problemas internos hasta 2025 non iba a salir. O cal lle dixen, bueno, pois nada, xa nos veremos no camiño, que é moi longo, e que, oye, nos podemos volver a encontrar en algún momento. Pero creo que quedaba un mes para cumplir ese ano, vale? Entonces eu non podía sacar esa novela, tiña que esperar. Entonces, o día seguinte, a esa chamada de Calveiro, o día seguinte chamoume a editora de Murcia, que eu había sacado xa Irmandiña. Díxome, Robert, achó, murcianos, que tal? Queríamos sacar unha novela en castellano, e le dije, vale, pues no. ¿Cómo que no, hombre? No me vaciles y tal. Quiero sacar unha novela en castellano e la distribuidora quiere sacarla, no sé que. Dixeu, mira, teño unha novela en galego. Se queres en galego, guai. Se non a queres en galego, non sale. E xe me joe, pero que soy de Murcia. E dixo, vale, pues ti eres de Murcia, eu son de aquí de Galicia, eu quero sacar a novela en galego porque comprometíme, volvo a decir, eu son de palabra. E dixen que iba a salir en galego e agora ten que salir en galego. Non me vale que salga en castellano. Bueno, la sacamos a la vez. No, ten que salir en galego primeiro e logo xa sairá en castelano. Bueno, ao final falou coa distribuidora e o verdad que o día seguinte xa me chamou, xa me dixo, vale, Robert, venga, va, facémola en galego, si te ocupas ti de, digamos, o que é a corrección, de encontrar os correctores, claro, eles non teñen correctores en galego, non? E nada, encontrei 2 correctores maravillosos cos que sigo traballando ahora co resto de novelas, tuve esa sorte e saliu un galego pois, como editorial de Murcia, é curioso, pero a vida é así. Eu tamén pareceme guai porque foi unha maneira de abrir tamén camiño a outros autores porque eles quedaron encantados coas ventas, entendo, e coa difusión do libro, e xa estaban buscando outros autores en galego, cual é, bueno, pues abre camiño, non, para outra xente que o mellor ti dis, joder, que en Galicia que con carallo saco, non? Con Galaxia, con Xerais, con Aira, pouco máis, non? O mellor despois pues, xa é todo moi minoritario. Entón, bueno, ver que hai editoriais de España, de fora de Galicia, que tamén aposten polo galego, eu creo que é unha boa noticia. Entón, bueno, sí, home, sempre que se aposte por a lingua. Así que, bueno, o próximo igual sabe con esa editorial, que sí que xa a oferta está encima da mesa, pero de momento dixenlles que vou esperar. Igual sai con outra, pero salir vai salir. En principio sairá esa, pero mellor a que estou escribindo agora igual volvo a adiantar pola dereita. Nunca se sabe. O sea, que tú
sempre nos deixes con misterio. É un misterio, ten que ser. Ella xa decía eu, hoxe no periódico, puxo moi ben o periodista que dixo que os galegos non tiñamos sangue, tiñamos misterio polas venas. Eu penso o mismo, é verdad. Uns máis que outros. Por lo menos, espero que non nos teña que pasar un accidente laboral. No, No, pero non imaginades cantos escritores hai coa mesma historia. O sea, eu flipo, porque coñecí moitísimos coa mesma historia de pasoume algo, tuve un accidente, pues, Ana Lena, por exemplo, tuvo un embarazo de riesgo, e ese embarazo de riesgo estuvo, pues, non sei, foron 9, bueno, os 9 meses, lógicamente, máis os 4, máis tal, despois decidiu deixar de traballar, e estivo escribindo nesa época, foi cando se dedicou, é dicir, moitísimos escritores. Logo hai moitos escritores que tamén son roqueiros, e heavies. Moitísimos. Onte, claro, confluíamos, bueno, Pedro e máis eu, que somos a parte músico, pero hai un montonazo tamén. Hai moitas coincidencias entre a música, sí, claro, nos gusta moito, sí, a mí música gustaba moito, pero cantaba moi mal. Entonces facía os coros, tamén os facía fatal. Pero a mí gustábame, que decía, eu decía ao meu cantante, decía, mira, ti tes que cantar así, e poñía a voz de pito, sabes? E o tío cantaba guai. Pero oye, o galla noutra vida gustaríame ser cantante, pero creo que non vai ser, non vai maneira. Bueno, todo se aprende tamén. Non hai maneira. A cantar tamén axuda moito. No, eu non vou aprender, xa te digo agora. Veremos, a porta aberta. No, que va. Non estás aquí cun grupo en vez de cun... Pero non cantando, o sea, para tocar a guitarra en plan Muñón sin problema, ainda me acordo, non hai problema. Bueno, pues eso, non sei se hai unha cousiña máis, senón, pues, sí, por favor. Non sei se hai algún libro ou escritores que se dedican a feitos que sucederon, crímenes, Sí. Que non se esclareceron? Bueno, ahora píllasme. E eso sí que sería fácil, porque os escritores asesoran. Hai un montón, ademais. O sea, sería true crime sin esclarecer. Eu creo que sí que interesa. As historias de misterio, de crimes, sempre interesan. Entón, se están sin esclarecer, por que non? Pasa que nunca había caído na... Claro, de facer un subxénero de... Por exemplo, pero bueno, en Galicia hai moitísimos. Pero seguro que hai escritores que ahora non cae así ningún que ten que ser unha historia real, sin esclarecer. É moi interesante eso para próximas historias, Pero sí, non sei se Vicente Aurora igual nos poden botar unha man, porque seguro que hai algúns escritores que se dedican a... que hai tantísimos escritores de novela de misterio negra, de tantísimo subxénero, pero me parece moi interesante o que dis. Eu creo que non tería, que a xente gustaría, vos que sodes lectores, vale, o único que non vade saber quen é o malo. Sería tanto problema? Non, eu creo que a historia é o bonito, non? O proceso. Eu penso que sí, que o camiño, sí. Sí. Bueno, aí xa... Claro, a mí gustame xogar co místico, vale? Por exemplo, e xogar coa realidade, é dicir, e dar, digamos, posibilidades ao lector que diga isto é verdad ou isto igual unha flipada, neno. Sí, pero, bueno, non sei. Aí xa influir na historia, no, pero se son casos, como falamos, de casos sin esclarecer, que, bueno, que isto está moi de moda, todo o tema da true crime, e todo isto xa vedes nas series, está super de moda, é dicir, non é nada... Moi interesante a reflexión, gústame... Pero bueno, habría que buscar. Ahora non caio así ningún autor, pero seguro que os hai. Alguna cousiña máis, rapazas? Ahora que has dicho lo de las series, ¿te gustaría que adaptaran los libros a una serie o película? Estuvose mirando cando foi o Guardián, pero surxiu o problema que, lóxicamente, son inviables. As miñas series son totalmente inviables, porque solo meter o equipo de grabación ali nas fragas do Eume xa, claro, xa é unha tolemia, non hai maneira. Miraron, non é? O primeiro que me dixo un tío da Xunta, isto é verídico, era que, por que non cambiaba os emplazamentos, dixen eu, pero vamos a ver, alma de Dios, que queres que cambie o Mosteiro de Cabeiro por a casa por unha cafetería? É que non hai... Aí é difícil, o meu subxénero, non chamar así, a miña forma de escribir, claro, teño demasiados exteriores, pasan demasiadas cousas en fora, entonces é imposible. E miraron, non é, que o Guardián sí que estuvo en algunhas produtoras para Netflix e tal.
A ver, este ten máis, pero aínda así, porque claro, te imagínate, estás falando de 3 emplazamentos, de verdad que está a cousa jodida, non hai, ahora mesmo non hai cartos, non hai cartos para facelas. Pero eu estaría encantado, máis, a miña irmá aparte está en Movistar, traballa en Movistar, e ten contacto cos xefes de Movistar, e todo este rollo, e a cousa está moi difícil. Teñen que convencer moitísimo para meter, porque agora non hai cartos. Bueno, que lle vamos a facer? Algún día. Bueno, pues quedamos pendientes. Quedamos. Que veremos antes? Leeremos a tua próxima novela antes ou veremos... No, digo, leerala porque en principio a idea é que saia xaneiro, iba a salir en outubro, pero decidín que como en outubro eu remato a xira dende decembro a outubro, vale? Decidín que a miña vida tiña que descansar un pouco. E que iba entonces decidín que de outubro a decembro vou parar un pouquiño, en principio a idea é que en xaneiro saia en galego. E logo saia en castelán, pois, un pouquiño máis adiante. Marzo, unha cousa así, máis ou menos. Non sei cal, pode ser unha outra, pero si sairá. Nada, eso, os que non lerades nada, hoxe podedes, se queredes, tedes este, que é Entroido. Sí. Que en algúnes cando preguntei polo libro nalgúna librería non mencionaba. No. Aparte non foi aquí en Madrid. Decían, non, o dentro non o teño, pero teño a segunda parte. Bueno, porque hai xente que se confundiu, sí. O castelán. Como tengo un subtítulo, decían, é a segunda parte, e eu, non, claro, hai xente que se confundiu. O subtítulo surxiu porque dunha discusión coa miña editora, eu discuto casi cada día que falamos, non pasa nada, é unha cousa normal. Pero deste caso que ela non quería que se chamara Entroido. Eu dicía que tiña que chamarse Entroido en castelán, que me daba igual. Ela que non, eu que sí, ela que non, eu que sí, estuvimos pelexando, e un día me dixe, bueno, Robert, entón que quieres? Eu dixen, chamaslle Entroido, e se lle queres poñer un subtítulo para que a xente de España entenda que vai o rollo, pois yo pos, e puxolle Caza Mortal. Vale. Xa en algún momento saberedes por qué. Pero foi así a historia. Se non hubieras chamado Entroido. Eu quería que se chamara Entroido, porque eu entendo que, a ver, eu ao final estou por toda España, vale? Eu non vexo que a xente non ten ningún problema. O sea, eu estuve en Madrid outro día na feira de Madrid, a xente compra en galego ou en castelán, en castellano, xa está. Non pasa nada. Pero lles importa que poña Entroido, que poña de que va, ou xa che preguntan. Non hai ningún problema, pero bueno, as editoriales teñen as súas manías e por eso se lle puxo o subtítulo. É certo que varias persoas tuveron o mesmo equívoco. E de todas maneras, Entroido en galego estaba igual de distribuído que Entroido en castelán. Quer dicir, é a mesma empresa. Se podías traer un, podías traer outro. Eso xa, bueno, as librerías, bueno, xa cada unha funciona a súa maneira, cada unha aposta tamén polo que aposta. Eu sempre digo que se podedes... É máis, aquí solamente está en galego, De feito, o que pasaba nesa librería era que se lles agotara. En galego. Claro, que... Pero tiñan a segunda parte. Bueno, guai. Agradecido porque se agotara, entonces xa é unha maravilla. Bueno, é un encantadísimo. O libro, eu prefiro que o levades en galego, sempre o digo, é galego, por se algún sodes de ler en castelán, tú ya sé que ya lo liste, pero non pasa nada. É galego Ferrol Terrano, que é un galego moi básico, é dicir, nos falamos un galego, como estou falando, é un galego normal, e ainda por encima os correctores amenaceinos de morte, era dicir, como me cambiades un verbo, mátovos, porque claro, non quería que me puxeran verbos que eu non entendía, e así é que no libro non hai nada que eu non entenda, entonces a mí pareceme básico, porque, a ver, miña nai non quería lelo, sabes, porque estaba en gallego, entonces eu o que quería é que miña nai lera en galego, que non sei, que outras persoas que non están acostumadas a ler en galego, que o leran en galego se deran conta de que se pode ler un libro en galego e disfrutalo, e poder ler despois pues, moitos máis. Entón, bueno, aí un pouco foi a historia. E non me preguntes máis, que sigo aquí esta mañá, e esta xente ten que cerrar. Bueno, pues moitísimas gracias. No, a vos. De terte aquí, sobre todo, bueno, eu creo que... Gracias a xente por vir, gracias a xente por vir, que por ler, a Vicente e a Aurora e a ti por estar aquí, que de verdad que para nós é unha gozada que apostedes polos libros, sobre todo os libros en galego e pola xente de aquí, así que encantado. E os que queirades mercalo, tedelo aquí, e os que non, mercado na librería, que tamén é unha opción maravillosa. Moitísimas gracias. Gracias.